Con esta actuación iniciada xa hai varias semanas, o Concello verá reducido o seu consumo eléctrico nun 60%, reducindo tamén a contaminación lumínica. As obras están a levarse a cabo na propia Casa Consistorial e tamén nas instalacións do mercado e no parking municipal. Pasarase das 1.289 lámpadas convencionais ás 850 de tecnoloxía LED. A obra está incluída no Plan Provincial de Medio Ambiente da Deputación da Coruña, cun investimento duns 17.000 euros. Con esta inversión que se pretende é forrar un 60%, que sea forrar 11.340 euros, que supón un aforro importante que podemos dedicar aos outros servicios que estén relacionados directamente cos cidadanos. O sea, cambiamos uns cartos de gasto no Concello para poder dedicarlos a servicios que están fora do Concello aos cidadanos. E pasamos de un total de 1.289 lámparas a 850 lámparas, porque ademais dunha reducción por punto de luz unitaria tamén hai unha reducción en número de lámparas e, polo tanto, en conxunto nos leva a ese tipo de aforro. O prazo de execución das obras será de 2 meses.